Despistado dentro. Xa. Hola, moi boas. Estamos en Río Lagares, Rúa Falperra 16, por si ainda non o sabedes. E quería comentarvos que os libros aquí os temos discriminados por idiomas. Hai unha estantería en castelán, outra en inglés, outra en francés, en galego, en portugués, en italiano, libros ilustrados, revistas e tal. Pero logo hai de algúns temas que temos moitas cousas. Entonces, fixemos como unha especie de mesas temáticas, como se foran escaparates, pero dentro da tenda. E temos unha de mar, outra de viaxes e outra sobre Cuba. A de mar, por exemplo, ten todos os libros que temos sobre mar, incluso algún disco de mar tamén. Todo é sobre mar, pero hai desde cousas supercientíficas, como unha enciclopedia dos peixes do mar de Galicia, ata cousas moi divertidas como Moby Dick ou novelas de aventura. E mesmo hai, pois mira, desde viaxes nos mares do Pacífico ou a unha comunidade de baleiros en Groenlandia, revistas de economía de pesca, hai un montón de cousas. Un libro de cociña. Un libro de cociña de animais mariños, é dicir, de peixes, crustáceos, moluscos, marisco, todo. E tamén, pois eso, novelas de aventuras con dos baleiros do Danborg, Moby Dick, en fin, todo que pesca decidimos xuntalo porque se un tema que te gusta te pode interesar a parte científica, pero tamén te interesa, mellor, te apetece ler un libro que te entreteña un pouquinho. Nesta mesa, pois falamos de viaxes e de cidades, por exemplo. Cidades, por exemplo, como a cidade de Chioggia, que queda moi perto de Venecia, cidade como Estrasburgo, unha guía de Estrasburgo, e viaxes, pois mira, desde viaxes a África, como este, por exemplo, do español que explorou o Golfo de Guinea. Era vasco. Era vasco, sí señor, chamamos Iradier. E depois este, por exemplo, dos que descubriron as illas de Svalbard lá máis arriba do Polo Norte. Este tamén podría estar nos de mar. Tamén podría estar nos de mar, pero como un de descubrimento, pois unha guía de todo. Hai este tipo que estuvo percorrendo a selva de Anatolia, al sole del India, en italiano. Isto que dun aristócrata italiano, Guido Gonzano, que en vez de gastarse os cartos en montar Río Lagares ou en puterío e tal, pois colleu unha mochila e se foi a explorar no século XIX a India. Ten un libro moi bonito porque a máis de súas reflexións está cheo de como se chama, de mapas e cosas moi interesantes. Mapas. E aínda, por exemplo, do Suso Mariño, que estivo aquí dando unha charla sobre neurociencia. Sobre neurociencia, exactamente. Pois temos o seu libro Terra, que en realidad foi unha viaxe que fixo ao redor do mundo coa súa compañeira, e ten fotos e ten moitas reflexións. E Suso é un interesante. tipo encantador e escribe moi ben. E temos, ademais, a Mesa de Cuba, onde temos a Nelson Villalobos, vigués de adopción, pero nativo cubano. Temos o libro que fala da casa de Hemingway cando vivía en Cuba. E, por exemplo, novelas de escritores de Carpenter, temos mogollón porque é moi denso. Que estuvieron vivindo dentro e fora de Cuba. Dentro, Alejo Carpentier. Tamén temos el de Rage Against the Machine, el cantante de Rage Against the Machine, tamén temos os seus diarios. Exactamente. Por exemplo, Karakovic de Eliseo Alberto, que é un escritor que ahora vive en Miami, pero non é así demasiado. Moito lles gusta Miami aos de Cuba. Isto, o Rei de La Habana, Lezama Lima, que é maravilloso, que é fantástico, Cabrera Infante, el de los tres tristes libros sobre fotografía cubana, libros sobre arte plástica cubana, un libro de pintores cubanos. E isto, pues estos son mesas temporais, porque dentro de un meses... Sí, atoparemos outro tema e cambiamos todo e se volven cada un a súa sección. Se nos ocurre cambiar de tema e xa está. É que realmente, a mí me decía, de mar temos cousas moi interesantes de mar, pero están cada unha pues, en inglés, en castelán, dependendo do idioma. Eu creo que se o tema te interesa moito, ao final, o idioma é un pouco secundario, porque sempre agora temos os asistentes que lle faz unha foto o texto e xo traduce e tal, donde se vamos a probar, e a verdade que estamos contentos porque, bueno, é como ter microcosmos xerados aquí dentro do propio microcosmos que somos en Río Lagares. Ata pronto, vos esperamos aquí. Chao.